Hoxe, no termómetro. 12:49 minutos do mediodía, pedíronos axuda e ali estamos con eles no Porriño, Alba. Están a facer batidas, están a colocar cartéis, están desesperados, en definitiva, por atopar a Pinky, non? Sí, compañeira, porque leva desaparecida dende o pasado 23 de decembro. É unha cadeliña moi asustadiza e están desesperados por poder atopala. Esperanza, que foi o que sucedeu? Pues nada, es una perrita que está adoptada desde hace poquito tiempo, entonces la vinieron a pasear por aquí con otro perro que está por aquí y tal, y se asustó viendo gente que pasea, viene a caminar y demás, se soltó del arnés y entonces pues nada, se metió un poquito en el monte, se intentó atraerla pero no hubo manera y ya a partir de ese momento no la volvimos a ver. Hemos hecho batidas con muchísima gente los primeros días, además de Navidad, fin de año, la gente ha respondido muchísimo, hemos colgado carteles, hemos estado en comercios para colgar carteles, hemos estado en alguna emisora, la policía local lo sabe, en fin, que hemos, no digamos agotado todas las posibilidades, pero en fin, y gracias a Televisión de Galicia ahora podremos acceder a muchísimos más hogares que si por favor alguien la ha visto o la tiene porque le ha podido entrar, a lo mejor una puerta abierta de una finca y haya quedado o lo que sea, pues que nos llame. De acuerdo, es una perrita muy importante para nosotros. La gente puede pensar en estas épocas, tanto despliegue por un animal. Pues sí, en estas épocas precisamente, quizá estos actos humanitarios son los que precisamente nos hacen ser mejores personas. Y entonces, pues nada, pedimos que si alguien la tiene retenida por cualquier motivo, que sepa que es una perra que está castrada, no se puede utilizar para criar. Mari Carmen, chegades a ofrecer 500 euros se alguén atopa ou a devolve. Sí, temos unha recompensa de 500 euros, a ver se alguén non la topa e non la dá. Se alguén a ten retenida, pois que a solte, porque nós o único que queremos é que regrese ca súa familia, ca súa dona, e que si non tendremos que seguir pateando monte, porque xa levamos 3 semanas pateando monte, buscándoa por todas as esquinas, por todos os recunchos. A verdad, a botamos muchísimo de menos e tiña dona e todo la queremos. Que pensades que pudo suceder? Onde pode estar? Claro, se ti foras unha cadeliña, para onde irías? Eu penso que ela, no caso dela, que é un pouco asustadiza, se escondería por aí, por algún recuncho, saliría de noite, pero non sei, tamén penso que alguén é demasiado bonita, é unha perra preciosa, e que alguén a pode ter retenida na casa, pero que sepa que está castrada, que non pode facer nada con ela, porque a que a teña retenida é que non a queira soltar. Entonces a recompensa é, pois mira, se eso nos axuda a encontrala, pois sería estupendo, a verdade. Non sei se podemos cercar un pouquiño o lugar onde pois, a xente que nos este a ver, por onde podemos atopar a Pinky. Atopar a Pinky. Mira, Pinky perdeuse aquí en Porriño Mos, aquí no Monte da Risca, ao principio, abaixo de todo, se perdeu por esta zona onde estamos agora. 2 días despois, estuvemos buscando, a que foi as vísperas de Navidad. Eu vina 2 días despois, aquí nunha zona máis abaixo, que sentín que se movían unhas silvas e digo, carai, quen salta aí, que pasou? Acerqueime, chamea, sacou a cabeza, empecé a gritar, chamei a unha amiga dicindo, xa temos, pero que va. Ela se escapou por aí seguro, no outro día tuxemos fouzañas, cortamos as silvas, fixemos camiño para saber que ela non estaba aí no medio, e nada, aí non estaba Pinky. E nunca máis nadie nos dixo pois que a mirou, nin que nada. Estará por aquí, por esta zona de... se anda por aquí todavía perdida, non? Sí, eu penso que sí, porque temos a zona, a autovía que vai para Puente Areas, a que vai para Redondela, e eso. Pois, compañeiros, se alguén a ve a Pinky, aquí tedes o número de teléfono 675 696 178. A ver se entre todos podemos axudar tanto a Sara como os veciños de Porriño a topar a esta cadeliña Pinky. Así que colgamos un cartel para ver se... Vale, pois sí. Gracias, compañeiros. Grazas, Alba. Pois deixamos vos aí nesa batida, nesa pegada de cartéis. A verdade é que é fácil imaginar, non? Esa frustración
dor, Luís. Total. O que está claro é que, bueno, igual que lle escapa a eles, eu creo que é bastante difícil que alguén a teña retida, ¿no? como decía, ¿no? Un animal que asustadizo, evidentemente, pola vida que pasou, bueno, a ver se hai sorte. O que sí é que, sobre todo para este tipo de canciños, pois que xa veñen pois balaos pola vida que levan, hai dispositivos GPS que poden localizar, o sea, poñelo no collar, e desa forma o can sempre o tes localizado, ¿no? O sea, o digo por si aparece ou outro caso que poda haber similar, ¿no? De esa forma, pois bueno, polo menos sabemos onde está en cada momento. Pois, sen dúbida, pois sí, sería unha medida interesante neste caso, porque ademais era o que apuntabas, non, Inma? Esta cadeliña xa se escapara, non, doutra familia de acollidas, hai antecedentes. Noutra ocasión, claro, evidentemente, se unha cadela que é tan asustadiza, non, como comentaban, pois claro, é complicado collela. Eu, de verdade, desexo toda a sorte do mundo. A verdade é que a semana pasada que falábamos precisamente dos abandonos que hai agora en xaneiro, dos cans e demais, a verdade é que encolle o corazón un pouco ver xente que realmente quere os seus acompañantes, neste caso os seus cans, e que entendo como pode estar Sara neste momento. Que lle pasa esta desgraza. Que, bueno, que isto sexa eso. Pois a ver se teñen sorte e atopan pois pronto a esa cadeliña e volve con eles. Bueno, 12:55 minutos do mediodía, seguimos avanzando no termómetro e falamos agora pois da noticia que titular agora mesmo en toda a prensa galega e da que, por certo, temos última hora. Referímonos a esa operación, ese golpe ao narcotráfico na Ría de Arousa que rematou ca detención de 7 cidadáns de orixe albanesa. A última hora que nos referimos é que hai un cidadán galego detido, un veciño de Vilanova de Arousa, que tería un papel secundario, pero bueno, agora analizaremos cal exactamente para axudar a este grupo que pretendía introducir cocaína nas nosas costas. A pregunta é, estamos ante un cambio de tendencia? Afincarase este clan dos albaneses nas rías galegas? Os narcotraficantes non comezaron 2025 con bo pé. A Garda Civil e a Policía Nacional desbarataron unha descarga de cocaína en Vilanova de Arousa na madrugada deste mércores. Os corpos de seguridade lograron incautar unha importante cantidade de droga e a embarcación de alta velocidade coa que trataron de facelo a lixo. O máis rechamante é que hai 7 detidos de nacionalidade albanesa. Isto é un fito histórico, porque demostraría que